A cidade de Mondoñedo volveu lembrar a un dos seus escritores ilustres. Nesta ocasión reivindicouse a figura de Manuel Leiras Pulpeiro cunha ofrenda floral e a entrega de premios da 5ª edición do certame de poesía que leva o seu nome. O Concello de Mondoñedo, en colaboración coa Área de Cultura da Deputación Provincial, convocou esta 5ª edición dos premios de poesía Leiras Pulpeiro. Este premio Leiras Pulpeiro aquí en Mondoñedo é un exemplo claro de que a Deputación colabora con todos e cada un dos concellos de Lugo. Neste caso, facémolo igual que co premio Díaz Jácome, coa financiación íntegra do mesmo e coa única finalidade de promocionar os nosos escritores, neste caso de toda Galicia, que foron premiados, un deles da provincia de Lugo, de Sarria, e tamén coa finalidade de difundir e promover a cultura entre toda a poboación da provincia de Lugo. O xurado valorou a excelencia poética que encontraron en primeiro lugar no traballo de Miriam Ferradans, a gañadora coa obra Tacto, unha explicación da importancia deste sentido na vida da autora. Para min, a ver, é un honor, porque realmente son consciente do que supón o Leiras Pulpeiro no mundo da poesía. Aínda que sexa a 5ª edición, xa se dixo aquí que é un premio bastante relevante xa no mundo da cultura galega dos premios, e eso en xeral, e en particular para min, pois pechou un ano redondo. Modesto Fraga, escritor fisterrán, alzouse co segundo posto coa obra Regreso a Ítaca. É un libro que trata o drama da xente refuxada, non? Desde distintas perspectivas. Ao mesmo tempo, manteño un diálogo intertextual con obras centrais da literatura, pois desde Homero, ca Odisea, non, como primeira obra, digamos, ou mesmo o éxodo bíblico como algo que está presente na historia da civilización humana, e quixen leválo tamén á poesía para que de alguna maneira tamén chegue á xente dunha maneira distinta, como pode verse desde os medios de comunicación, non? O terceiro posto foi para o sarriao Xosé Antón Fortes, que presentou un poemario co título Ofelia sen dó, unha obra que trata a morte e o dó con referencias a Ofelia de Hamlet. Creo que é un bon momento para a poesía galega. Hai unha canteira de poetas potentes, e para mí especialmente foi este premio como especie de repulsivo, porque son, digamos, poeta bello, non? Entón, acabas momificándote un pouco, non? Entón, isto foi, bueno, estou a piquete de xubilar, non? E de repente verte a carón de Modesto e de Miriam, que son moi noviños en relación comigo, e verte con este premio, pois para mí, a verdade, que axuda. O Concello de Mondoñedo e a Deputación Provincial continuarán colaborando para promover a figura e o legado dos ilustres escritores mindonienses, como Díaz Jácome ou Álvaro Cunqueiro.